boas tardes. O pai de Asunta tamén nega ter participado na súa morte ou terlle dado tranquilizantes nalgún momento da súa vida. Defende tamén como Rosario Porto a súa inocencia, pero ollo cunha actitude absolutamente distinta que analizaremos durante o programa. Non se fala doutra cousa nos medios de comunicación e tamén a pé de rúa. Bueno, amigos, pero tamén venres, así que ademais de analizar o máis destacado desta vista oral pola morte de Asunta Basterra, temos a fin de semana prácticamente aquí, ademais, con citas importantes. Está quentando motores xa o San Froilán en Lugo, ademais, hoxe comeza a Festa do Marisco no Grove. 4:40 da tarde en directo, temos un longo programa, pero cheo de verdade de contido interesante, comezando polo máis destacado desa vista oral que se está celebrando en Santiago de Compostela pola morte polo asasinato da nena Asunta Basterra. Dous pais que están sentados no banco dos acusados cunha actitude, como dicía ao principio, ben distinta entre Rosario Porto e Alfonso Basterra. Imos analizalo cos nosos expertos, con Luis Pena, abogado Pena, a lenda na pantalla, pero hai máis. E agradecemos moitísimo, neste caso, que nos acompañe Pablo. Pablo, como estás? Benvido. Moi boas tardes. Porque a túa testemunha tamén, como a de Mónica, é valente e importante, non? Para poder dicirlle a xente, podemos superar isto, aínda que non sei, agora me contarás se é certo iso de que un alcohólico nunca chega a superar de toda a enfermidade e hai que ter moito coidadiño, pero un pode pedir axuda e hai vida máis alá do alcohol, non? Cando segue asistindo, aínda que leva 5 anos en beber, neste caso, Pablo, leva 10 anos, comentabas, e gústame a historia que me está problema, pero non eras quen ti só de deixar o alcohol. E a piques de nacer o teu primeiro fillo, e cando buscas axuda, non? Tuve que deixar ninguna ocupación. O problema é a xustificación, non estuve enfermo, como te decías, é un vicio, así que un pensa que pode deixalo cando queira. Canto bebías ti, por exemplo? Ou outro tipo de drogas. Estamos a falar de sustancias. Que eso, ainda por riba, pero usando alcohol para vivir, e era diariamente, en maior ou menor medida, disculpa. Dende o boas tardes, pero tamén temos que pasalo ben e temos que falar, neste caso, vou me levantar outra vez, de ficción. Ainda que a realidade estamos a ver que supera moitísimas veces a ficción. De ficción, unha das máis queridas e agardadas que volve esta fin de semana o domingo a Televisión de Galicia. Están vendo aquí a uns dos seus protagonistas. E agora moi malo. Agora moi malo. Bueno, Alfonso, no, Agra, benvido. Porque volve. Grazas por convidarme. Así vou ser boa. Ainda bueno, que, como dicía ti últimamente, rematou Serra Moura, que, vamos, menudo tenente da Guerra Civil estás feito. No. Aquí hai que demostrar que o xitoso, en fin, destas cousas que pasan en Serra Moura, nesta vila tremenda. Nadal como moita. Nadal, bueno, pois os veciños de Serra Moura o que teñen que ir, e ti tamén, sí, e ao Grove, xa o sabes, que comezan vos esas festas do